muebles, de baño, y luego tenemos el comercio en outro local, donde hai Pois iso veremos un pouco máis polo miúdo na primeira conexión, pero que tamén temos que falar da presenza dos empresarios, que outra parte importante é que tamén quisieron colaborar nesta actividade. Sí, así é, os empresarios se establecen e eles van a colaborar con un donativo de 10% das súas ventas. É que temos tantas cousas por aquí. Eu non me creo que vos eso penso que lles dá un valor engadido a todos estes produtos, non? Tienen valores, vamos, que no se puede valorar. No se puede valorar y yo creo que esto es formidable. La pena es que hoy es mal día y viene más gente. Pero xa animamos, non? Sei que para eso estamos aquí. Moitísimas grazas e enhoraboa de verdade polo seu traballo, que non hai que pagar. Viento, Olga y NPV. Claro que sí, estamos ben. Claro que sí, que está moi ben. E despois hai estuches, hai, o sea, portatodos, mochilas, bolsos, de cuero, de todo. Hai incluso ordenadores. Tamén? Sí, mas para hai ordenadores, hai un poquinho de todo. Temos de todo. Eu quero saber o que me ensina hoxe Minia. Sabes quen é Minia? Sí, eu creo que sí. De quen é? A miña filla. Está por aquí. A ver, que hoxe é o seu primeiro día de ventas, a ver como lle vai a a cosa. ver se se- Hola, Minia, bons días. Como estás? E cantos aniños tes ti? Eu, por exemplo, se quero, a ver, facer unha viaxe, por exemplo, a Turquía, que me podes ofrecer ti? Anda, que xa temos aquí. E aprendiches moi ben todo o que vendedes? Sí, E que che gusta disto? as diademas e os medallas. Ai, tens que decir a mamá que merca alguna, non? Sí, Ai, mamá, algo vai tocar mercar hoxe, Eu creo que sí, se se porta ben, sí. sí. Claro que sí, que leva aquí tranquiliña toda a maña como nos vai portar ben. Moitísimas grazas. Temos Santo Domingo. Exactamente, hasta domingo. Son 3 días e que aproveiten a facer as súas compras. Xa o sabedes, facede llegar. Moitísimas grazas. E se falamos de prezo, decíame antes que a cousa está moi ben aquí en Camariñas para vir a mercar algo e axudar de paso co 10%. Cantas cousas, de verdade. A verdade é que nos estamos encantados estes días. A ti non, non queres falar conmigo. Pero que guapo que ves. Non estamos aquí en Camariñas. Como vai a cousa esta mañá? Abrimos hai pouco, non é? Recién abrimos. Que veña Santiña. Que veña Santiña que o que fai falta é axudar, verdade? Ademais, este é o primeiro ano, iso é unha cousa que tamén entre todos eu penso que temos que axudar un pouco a impulsar e a que se siga facendo. Sí, que nada disso. Hai que axudar un pouco a todos e colaborar con Con tranquiliña que estás esta mañá. tranquiliña. Pois nada, Laura, elas vendendo están moi tranquilas, isto da tele, pois claro, cada un pois ten a súa forma, pero están vendendo moi ben, teñen moitísimas cousas.